Ola amigos, ola amigas. Hoxe imos entrevistar a Pili. Polo visto vai ir de camping e queremos falar diso con ela. Ola Pili. Hola, Olinda. Contanos, cando naceu a túa afección polo camping? Pois a miña afección polo camping naceu cando era eu moi pequena. Tiña 2 anos. Collín unha manta da miña cama e unha vasoira da cociña. Puxen a vasoira de pé, metida no paraugueiro do corredor. Botei a manta por riba e fixen unha tenda xenial. Que tenda máis orixinal, Pili. Tiveches moi boa idea. Contanos, que é o que máis che gusta do camping? Do camping? Pois o que máis me gusta do camping... O que máis me gusta do camping é ver as estrelas pola noite. Un día contei 1000 estrelas. E tamén me gusta andar en bikini, e bañarme na piscina, e secarme, e bañarme outra vez, e secarme outra vez, e bañarme unha vez máis. Eu vou todos os veráns de camping. Dime, Pili, onde vas ir este ano de camping? De camping? Pois vou á sala da miña casa. A sala da túa casa? Sí, a sala da miña casa. E tamén ven o meu curmán Coffee, e o oso de peluche de Sonia, e Salustiano. Salustiano? Quen será Salustiano? E quen é? Os Bolechas. A tenda de camping. Hola! Sabedes quen ven comigo? Hola? Teño unha sorpresa! Oh, non me oen. Teñen a música moi alta. Pasa, Coffee. Escóndete detrás do sofá e non faga ruído. Voulles dar unha sorpresa aos teus curmáns. Ei, vinde! Teño unha sorpresa! Chispa! Ven aquí! Chispa! Vas descubrir a Coffee! Chispa, deu-me un bico. Chispa, deixa a Coffee. Despois xogas con el. Ven comigo. Escóndete, Coffee. Ei, escoitade, teño unha sorpresa. Unha sorpresa, mami. Sí, teño unha sorpresa. A ver se acertades quen veu a nosa casa. Quen veu, mami? A ver se acertades. Papá Noel. Non, Sonia, non é Papá Noel. O Rato Pérez. Tampouco, Carlos. Non, O Rei Mago. tampouco. Non, non é tampouco. Veu. Ai, non sei se dicirvos quen veu. Veu un rapaz. Sí, é o curmán Coffee. Veu dormir hoxe con nós a nosa casa. Veña, xogade con el mentres eu fago a merenda. A que queres xogar, Coffee? Igual quere comer un bocadillo de salchichón. Coffee, a que queres xogar? Coffee, fala, a que queres xogar? ¡Os vampiros! ¡Ni! Quero zogai de camping. ¡Ni! A ir de camping. Aí de camping. ¡Un día! Pero non temos tenda de camping. Non sei que fagamos cunha manta. ¡Ay, sí! ¡Sí! ¡Podemos de camping! ¡Camping! Coffee, a que queres xogar? Ai, xa case está, Carlos. Sí. Que ben nos queda, parece unha tenda de camping de verdade. Ei, traede unha pinza da roupa. Aquí está a
pinza! Pois poñede aí para que aguante a manta. Ai, vale. Ai, a ver, a ver. Ai, xa está. Que chulo queda. Lindísima. Sí. Onde foi Coffee? É verdade. É Coffee. Coffee! Coffee. Coffee! Hey, eu voume meter na tenda de camping. Ai, eu tamén. Veña, veña. ¡Qué linda! ¿Podemos dormir aquí? Sí, podemos dormir na tenda. Que idea tiveche, Sonia? Vou apagar a luz para que pareza de noite. Ai, vai parecer que estamos nun camping de verdade. ¡Qué guai! ¡Xa está! ¡Que ben! Parece noite pecha. Sí, parece unha noite de zombies. Gustache a tenda de camping, Coffee? Sí. Ai, eu vou buscar o meu peluche. Ei, Sonia! Non imos dormir de verdade. Quero dormir co meu peluche. Ai, deixa o oso de peluche. Vale. Vale, veña. Ai, é que non pode dormir sen o seu oso de peluche. Que pesada. Parece o seu mozo. Que o meu oso de peluche tamén quere dormir de camping. Eu tamén quero dormir con Salustiano. Salustiano? E quen é Salustiano, Coffee? Vou buscar a Salustiano. Pero Coffee. Coffee! E quen será Salustiano? Ai, será outro oso de peluche como de Sonia. Ou será outro zombie. Entra Salustiano! Entra finalmente Salustiano! Non me metas, Coffee! Entra Salustiano! ¡Calle, Coffee! Somos os bolechas, con vos queremos xogar. Escoitar amigos, témonos que presentar. Eu son Loli. Eu son Pili. Sonia. Braulio! Carlos e tamén da